Xa está aí. Xa está aí esta cita curiosa que pouco a pouco vai xa tomando, pois eso, unha cita no calendario. É a cuarta edición do Festival de Acordeóns Música no Camiño, que xurde pois dunha asociación, a Asociación Cultural do Acordeón da Estrada, a CAE, fundada no ano 2017. Hoxe, dous dos seus compoñentes, presidente, Javier García, bos días. Bos días. Benvido a este estudio. Moitas gracias. Que tal? Veñen desde a estrada, claro. Sí, sí, bien. Todo ben? Tráfico? Todo ben. Non hai tráfico? No... Nada, todo moi tranquilo. Tamén temos a outra das integrantes desta asociación, que é Mari Carmen Marcala, que é vocal. Moi boas, Mari Carmen, benvida. Bueno, todo listo. Mira, este é o cartel, vou non amosar para aqueles que nos están seguindo a través das nosas redes sociais e depois na canle de YouTube. Voume poñer aquí. Que é o cartel, o cartace do cuarto Festival de Acordeóns Música no Camiño. Agora falamos de que formacións compoñen este festival. Vais a celebrar o 29 de marzo, nada, quedan poucos días, apenas 11, no Teatro Principal da Estrada. Entradas a 10 euros, hai dous pases, unhas 5:30 e outro ás 8:30 da tarde. Bueno, pois a venda estáse realizando no Departamento de Cultura do Concello da Estrada. Para falar deste festival, pois temos, como digo, os nosos convidados, Javier. Un festival que, cuarta edición, queda nada, todo listo, e cunhas formacións que aqueles que non estamos moi postos no tema do acordeón xa as vemos como relevantes. Pois sí. Bos días a todos. A verdade é que esta é a cuarta edición. Cada ano sempre nos marcamos un reto en canto a calidade musical dos grupos participantes. Sí. E, bueno, por resumir así un pouquiño, pues empezamos con 4 grupos dos máis importantes de aquí de nosa Galicia. Bueno, o segundo ano xa participou unha famosísima acordeonista como é María Jesús e o seu acordeón. O terceiro ano, pues, contamos con tamén outros grupos de Galicia e Portugal. Veu un grupo da unha das mellores escolas de acordeóns que hai en Cartaxo, ao lado de Santarém, en Portugal. E contamos como artista invitado pois os finalistas de Got Talent, que son pai e fillo de Miguel e Isma de León, xente encantadora, por certo, que, bueno, deronlle unha vida divertida ao mesmo tempo que musical ao noso festival. En principio empezamos pues, un festival, bueno, a ver que pasaba, ¿no? A ver que pasaba. Hubo tal, bueno, revuelo en canto a que moita xente quedou fora, a capacidade do Teatro Principal da Estrada é limitada. Sí, non chega a 400, por aí, non? Non chega, o sea, por motivo de seguridade non podemos meter 400. Entón, enche, vamos, que non queda sí, enche, quedou moita xente fora. No segundo, buscamos outra ubicación que quixo buscar outro de moitísima máis capacidade, pero os técnicos de sonidos descartárono porque perderíamos calidade musical, claro. Porque claro, a insonorización ten que ser especial. Sí. Bueno, non cabería máis xente, pero a calidade non sería a que se pretende, non? A nosa intención sempre é dar calidade na medida do posible. Mira, Javier, claro, esta asociación supongo que xurde pola paixón polo instrumento do acordeón, tocades o acordeón, forma parte da vosa vida o acordeón, e eu sempre que vexo un acordeón digo, debe ser dos instrumentos máis complicados de verdad. Porque, bueno, esta é unha pregunta, xa ves que non teño nin... É unha pregunta... Adiante, veña, dalle. É unha pregunta que non la fan moita xente, non? Eu, no meu caso particular, e no da miña compañera Mari Carmen tamén, bueno, ela é moito máis nova que eu, non? Pero eu empecé a tocar o acordeón con 49 anos. Como? Con 49 anos. Eu son gaiteiro, non son acordeonista. Empecé... Diches hai unha reviravolta de sí, la gaita e fiches para o acordeón. Brevemente, porque non quero ocupar moito espacio neso. Eu foi un pouco un reto personal, porque eu teño un irmão que tamén está en José Luís, e que está na agrupación,
Sí. Bueno, el, como era funcionario, polas tardes tiña libre e dedicouse un día, así, lle dixen, temos que ir á escola de música tradicional de Barbude, tamén da está, unha escola moi famosa porque cultiva a cultura da música tradicional desde nenos para hasta 7 de 80 anos. Dixen, vamos a probar, a ver, a gaita, como lle damos? Así empezou o conto, non? Empezamos co tema da gaita, os primeiros meses salía aire por todos os lados, menos por donde tiña que salir, a boca quedaba como medio dormente. Lógico. Mi irmão dicía, isto non vai ser para nós. Mi irmão é 4 anos maior que eu, non? Sí. Se empecé con 49, ele empezou con 53. E bueno, insistindo, pois chegou un momento, ao cabo dun ano así, que empezaba a salir algunha canción. Xa saía algunha xa ben feita, sí, non? a típica Carolina, vale. E bueno, eso nos fixo darnos de conta de que se insistíamos un pouco máis, pois podríamos conseguir. Entonces, por aí naceu o tema. Que pasa? Que eu, polo meu traballo, non disponía das mesmas horas de estudio que el. Entón, pois, el meteuse a teclado. Aprendo teclado, e había posibilidade, foi cando se fundou nesa escola, a posibilidade de contratar a un profesor de acordeón e máis de teclado, que é o noso actual director, que é Gonzalo González Iglesias. Sí. Entón, pois, mi irmán empezou por aí, dixen, se ti aprendes o acordeón, eu teño que aprender acordeón. Un pique entre irmáns, vamos, de toda a vida. Efectivamente. Entonces, por aí empecé eu, bueno. ¿No? E Mari Carmen, como chegaste ao acordeón ou... A ver, eu ao acordeón cheguei pois pola simple razón de que necesitaba unha vía de escape, por decirlo así. Para min foi unha vía de escape. Entonces, eu teño un irmão que é músico, que toca na banda municipal da Estrada, e dixenlle, vou empezar a aprender a tocar acordeón. Dice, eso é unha perda de tempo. Sí, pero polo complicado. Sí, dixo, eso vai ser unha perda de tempo. Isto ocorreu fai moito tempo, Mari Carmen? Pois... desde o 2014 ou por aí. 11 aniños. Sí, por aí. O que pasa que, bueno, é unha agrupación, levo menos tempo porque tuveron que convencerme, bueno, levo tempo, pero tuveron que convencerme que non quería saber, tiña moito pánico escénico, moitísimo. Entonces, bueno, fun a falar co profesor de acordeón, con Gonzalo, e dixen, eu quero aprender a tocar acordeón. Compro un acordeón se vou a tocar acordeón. E dime, home, tocar o acordeón valo a tocar. Non vas a chegar a unha filarmónica ni nada por el estilo, pero vas a tocar acordeón. E si cheguei a tocar acordeón. Que bueno, de feito, levo xa 3 acordeóns. Mira, oye, que sirve como exemplo tamén, que moitas veces dicimos, no, eu xa desde cativo, xa no, pero hai toda calquera idade boa para, e sobre todo ter unha... Pois un estímulo, non? Pode ser un irmán, pode ser un mesmo en sí, non? Agora que falamos do festival e nos metemos de cheo, pero que actividades tedes? Máis alá da organización deste festival? Actuacións? Como ao longo do ano, Javier? Nos empezamos 8 acordeonistas, o sea, 8 aprendices. Así naceu, digamos, esta asociación, con 8 aprendices, que pouco a pouco medrou, e agora somos máis de 45. 45. Estás contagiando o acordeón na Estrada, Sí, moito. Foi un boom. Pero que bueno, claro. E digo ao mesmo tempo que a media de edad que temos nós é moi alta. Cando nos subimos ao escenario, en plan broma, o noso director sempre di que hai máis de 2000 anos encima deste escenario. O sea que hai veteranía. Temos agora incorporación de xente moi nova, xente xa que está, bueno, os rapaces se aprenden moi rápido calquer tipo de instrumento. Que pasa que quizás hai un pouco de medo a coller ese instrumento porque se ve moi difícil. Non é fácil. Complexo, pero bueno, é cuestión de tempo e de dedicación. É dedicación. Xa está. Que pasa? Que no tema da xuventude é máis complicado que se manteñan. Por qué? Bueno, pues moitas veces por motivos de estudio, outras veces porque están nunha edad adolescente, pues que se o mozo ou a moza tira... Sí, baixan a prioridade máis alá. Logo, unha vez que xa avanza unha na vida,
encontra outros alicientes e todos retoman e volven, porque temos casos na nosa agrupación que volveron, que están volvendo. Xa digo, a xente maior é un aliciente, o que xusto que estaba comentando Mari Carmen, que é unha válvula de escape. A xente maior que nas casas, pois o que ten algo que facer na labranza e tal, pois entretense aí, pero o mero feito de estar estudiando e practicando o acordeón todos os días suponlle unha estar activo, non? Estímulo, estar activo. Unha situación activa, teñen a mente, véselle unha alegría desbordante porque non fallan a un ensayo, salvo que, bueno, por enfermedade ou tal, é difícil que fallen un ensayo. Eso demostra que hai moito interés. Pois sí. Que interesante esta historia, tanto no persoal como vai medrando a ficción polo acordeón. Este festival precisamente nace para ensalzar o acordeón, para a todos aqueles que non viven o día a día do acordeón se metan nun festival destas características e se sorprenda en sí mesmo. Que o que temos aquí? Porque veñen Orquesta Sinfónica de Acordeóns de Bilbao, Grupo de Acordeóns Os Lóstregos a Estrada, Carlota e Marieta, cantante dos Lóstregos, Banda de Acordeóns Metropolitana de Mos, a colaboración especial do coro do Colexio Plurilingüe de Oca, aí tamén na Estrada. Olvídome de algo? Bueno, presentado por Rocío Rodríguez da Televisión de Galicia. Isto é un cartelón. Pois sí. Non? Costou, che vou a comentar de que traer o grupo de a Orquesta Sinfónica de Bilbao, levamos 2 anos detrás deles para conseguir. Estamos falando en símil futbolístico da Champions do acordeón. Esta xente ven de actuar en París, actuou en Londres, actuou en Madrid, bueno, en os grandes escenarios, viron tanta ilusión pola nosa parte en traelos que ao final pues, fixenos un oco e veñe, non? Non menos importante é a Orquesta de Acordeóns de Metropolitana de Mos, porque, bueno, temos unha relación tamén con Juan Bande, o seu director, e que xa tiñamos previsto que viñeron o ano pasado, pero por circunstancias, porque é un grupo moi numeroso, de feito veñen acompañados do coro, total son 80 personas, encima do escenario. Entón tamén, bueno, digamos que a forma de impartir a música é moi aberta, é dicir, este grupo de Mos pois incorpora pezas moi modernas, pois desde temas de Bonnie M hasta a música tradicional, o sea, hai unha variedade variado, moderno, moi variado, clásico. Moi variado. Que bueno. E nós facemos, o sea, o grupo Os Lóstregos facemos música maiormente tradicional, o sea, temas tradicionais galegos, que incorporamos as 2 voces que veñen xa, Marieta, que é unha artista xa máis que consagrada, sempre estuvo ligada a nosa querida Ana Queiro, nunca duvidou en prestar a súa voz con nós desinteresadamente. Todo o teño que dicilo, porque na nosa agrupación nadie cobra nada. Cobra o director porque hai que pagarse, pero nada máis. Bueno, Carlota naceu como acordeonista con nós, pero vimos que tiña un día necesitábamos poñerlle voz a un tema, cantono, xa enganchamos. E temos outro compañero que toca, que é Albino, que non vai cantar en esta ocasión, porque os temas préstense máis para 2 voces femeninas, pero tamén axuda. E logo adiante. E logo o tema do coro do Colexio Ceibe de Plurilingüe de Oca, é un colexio, bueno, que de un alumnado moi reducido, en el está a miña neta, todos un pouco pola vinculación, fun falando, impartimos pois un día unhas xornadas para enseñar o acordeón, para intentar inculcar aos nenos xa desde nenos que collen ese hábito, que lle perdan medo ao instrumento. E todos surgiu así coa directora a posibilidade de se nos deixaba ter para
ter un tema que quixéramos que cantaran co coro. O tema non o vou desvelar porque é a sorpresa, non? Entón, pero é un tema moi bonito que todo o mundo conoce polo que representa o que é a propia canción. Vai haber outra sorpresa porque incorporamos un batería, un chaval de 14 anos, fillo do acordeonista da agrupación, e máis hai un neniño que está empezando que ten 3, que se chama Enzo. Vamos, que hai canteira, ten boa pinta, vai haber sorpresas. Hai boa hai 2 pases, hai que decir, xa non quedan entradas ou xa está moi pouquiñas, de feito. Algunha, pero poucas, non, Mari Carmen, sí. Non quedan moitas, non. En algún pase xa queda menos que por a outro. Por eso, no Departamento de Cultura do propio Concello, onde se están vendendo 10 euros. Logo despois temos tamén por Bizum. Vale. Nos teléfonos do meu compañeiro de Javi e máis no meu. Vale, pois depois recordamos esos teléfonos por se algún se quere. 5:30, 8:30. Sí. 5:30, 8:30, 2 pases. Pode ser este un dos festivais de acordeóns de maior envergadura dos que se celebran en Galicia, Javier? Pois está mal que o diga eu, pero sí. Pero non é porque eu pense, é porque nós, en outubro do ano pasado, fomos chamados a participar nun dos festivais máis importantes de Portugal, en Cartaxo, precisamente pola escola de Andrea Sofía, e fomos como únicos representantes galegos e españoles, porque non había outro máis que nós. E a verdade que foi un éxito, o sea, que nos trasladou tanto, nós só vivimos no momento polos aplausos, non? Porque aí si notas cando o público está inmerso no que ti estás facendo dentro do escenario. E, bueno, eso donos un pulo tamén moi importante ao festival. Estánme chamando grupos de fora de Galicia para participar. Que pasa? Que como é un festival que non queremos que sobrepase as 2 horas. Hai xente que quere estar. Sí. O sea, é un prestixio para eles estar. Quere estar aquí, e chaman. Pero que é unha cuestión de que? De aforo, de logística? Claro, o aforo é limitado. Na Estrada, desgraciadamente, non temos un teatro con un aforo grande, porque, bueno, creo que se está estudiando a posibilidade, porque na Estrada hai moitísimas actividades culturales, teatro, música de todo tipo. É un concello... Este o alcalde é consciente da limitación que ten, da riqueza cultural que hai, da infraestructura que é limitada. Claro, por eso 2 pases, 800, e ainda así se queda xusto. Sí. Eso surxeu a raíz do segundo ano, porque moita xente que quixo vir ver a María Xesús e o seu acordeón quedou fora. Entonces, a raíz deso, pois Javier e os outros compañeros que están dentro da... Dá pena, que a xente queira ir e que ao final... Eso. Entonces, a raíz de aí, pois, bueno, 2 pases. Home, moito traballo, porque moita organización, pero, bueno, somos grandes compañeiros, axudámonos uns aos outros, cada un ten o seu traballo, aínda que eu quero decir que este home é un gran compañeiro, pero un gran traballador, pásase horas e horas traballando, que sexa, calquera día van te botar da casa. Sí. Pero a verdad que sí. Se non fora por él, se cadra moitos destas cousas, non... Pero bueno, é de agradecer. Hai que conseguir flux para... Xusto. Eso máis, para min é o máis... Hai que conseguir... É o máis complicado, non? Porque estamos falando xa dun nivel de orzamento moi... que pasa dos 30.000 euros. Entonces, porque claro... Isto non é vir... Son formacións moi grandes. Son grandes, e que hai... O transporte, o... Aloxamento, manutención. Bueno, todo eso hai que coordinalo e afinar moito económicamente, non? Pero, bueno, gracias a Dios, contamos, hasta ahora sempre contamos que a axuda tanto do patrocinio da Xunta de Galicia, da Diputación de Pontevedra e, por suposto, do Concello da Estrada, non? A parte de algún empresario estradense que por razóns, bueno, un pouco de discreción, pois non quere... Bueno, bota unha man, pero non quere tampouco... Non quere figurar, porque senón genera... Que a veces suele pasar, Mira, boto unha man, pero bueno, eu fago dunha forma desinteresada. Sí, porque senón caerían todos. Pide un, pide outro, as cousas que son así. Son así. Xa digo, é un festival que cada ano medra máis, Cuidado que o seguinte ano é o quinto. Sí. Desas cifras que quinto, décimo...
Cada ano... Xa estás dándolle? Sí, no, este xa teño... Que este xa está? Xa está, eu xa estou traballando no seguinte, porque tes que pensar, mirar, ver moitos vídeos, entrar en Facebook, en todas as redes sociales, buscando grupos, bueno, que teñan un nivel... que nós queremos dar tamén unha calidad, porque non queremos ser un festival máis, queremos ser o mellor festival de acordeóns, polo menos de Galicia. Bueno, pues hai outros festivales. Ibas a decir de España? Iba a decir de España. Pois dío. Porque sí. Dame. O sea, claro. E por que non? Dito por unha institución como é María Jesús e o seu acordeón, que todos os anos... Unha institución popularizou o acordeón? Sí. Pois ela di que, bueno, ela recorreu España por arriba, para baixo, dereita e izquierda. Me di que díxome que non encontrara un festival, bueno, os halagos para a organización, tan ben organizado e de tanta calidad musical. E moitos dirán, pero por que só traedes 4 grupos ou 3? Bueno, porque eu non quero traer un grupo que toque 3 pezas ou 4 pezas, porque me parece... Sí, que moitas veces o formato festival chama moito a eso, non? Claro. 4, pero isto non, é un concerto en sí mesmo de... Hai festivales que hai 7, 8, 9 grupos, pero que tocan a nós, nos chamaron unha vez... estilos é moi habitual, Claro, nos chamaron unha vez para un, e levábanos máis tempo, colocaron no escenario o tempo de tocar. E dixe, mira, non me podo desplazar. 45 personas, o sea, todo o mundo ven a intentar lucirse, vender o seu produto e tal. E nós, a parte do festival, que é o centro neurálxico do noso día a día, nós preparámonos para ofrecer concertos. O sea, tanto nos chama para concertos bueno, de carácter solidario, xa os temos feitos, na Navidad solemos actuar na residencia de anciáns da Estrada, colaboramos con Cáritas, pois agora nos chamaron tamén para a Asociación de contra o cáncer, o estudio contra o cáncer, bueno, esas cousas sí participamos. En todos os tinglaos son de podedes. Gústame moito o de os lóstregos, sí. O nome. O nome ten tamén historia. É que gústame. É moi... É que un lóstrego é moi remombante, moi sonoro, é con moito impacto. Sí, ten historia, sí. Ten unha pequena historia. Surgiu tamén dunha compañera, hoxe en día xa non está en activo, pero que, por certo, foi, digamos, a primeira presidenta. Sí. Así, un pouco simbólicamente. Ela, así, falando con outro tal, claro, ao principio, cando tocábamos, eso eran rayos e truenos. E por aí se leu... Se ven por aí. Entón, isto, claro, en galego, son lóstrego, non? Entón, pois, un pouco na broma desa historia, pero nos chamamos lóstregos, a punto. Xa está. Oye, porque, que interesante este festival, Gústame que haxa xente motivada, que haxa festivais que nacen pois dentro dun circuito que moitas veces pode ser non tan costumista, pero que o acordeón se faga facendo un oco, que empece pola estrada, que medre na estrada, que de 8 a 45, que de María Jesús, que mira que non debeu patear María Jesús escenarios vinculados ao mundo do acordeón, e que haxa parabéns para a organización. Quinta edición, que xa, isto vai ser un referente xa a nivel España, xa está empezando a ser, e darvos as grazas, de verdad, porque se vos ve ilusionados, atopastedes no acordeón unha ferramenta de estímulo e de contacto, de compañerismo, e despois, pois, hai que aplaudir a Javier, a Mari Carmen e o resto da xunta directiva desta asociación por organizar este tipo de eventos que ao final un sae do costume, non? Do día a día. Cuarto Festival de Acordeóns Música no Camiño, Teatro Principal da Estrada, entradas as xustas. Damos un teléfono, por non marear con moito número. Por Bizum, 10 euros tedes que poñer entradas, festival de acordeón, primeiro pase, segundo pase, non? Nada máis, que poñan primeiro ou segundo pase. Vale. Po primeiro están quedando xa moi pouquiñas. Imagino. Moi pouquiñas, porque, bueno, é o que primeiro a xente demanda e tal, pero hai quen colleu as dúas. Xame unha persona e dixe, non quero dúas, quero ver os dous pases. Que bueno. Fáiseme corto ver, bueno, pues... Vale, sí. Por suposto. Vale. Se me das un intre para matizar un tema, o Grupo Os Lóstregos, a parte do noso director, que é o que ten un mérito, porque un director que dirixe a músicos
pois ten moito mérito, por suposto. Ten unha entrevista, temos que facer unha entrevista un día. Vale. Pois comprometida. Este home, Gonzalo, o noso director, é a paciencia personificada. Claro, sodes músicos, pero é que non somos músicos. É que non somos músicos. Somos aficionados. Aficionados, sí. Aficionados á música. Eso mesmo. Co cal, para él, darnos clases a cada un de nós, que somos, pues, cada un de unha maneira, dunhas, bueno, facultades, máis, menos, pero sempre por debaixo do que é un músico. Para mí un músico é... De moitas diferentes edades. Claro. El ten moito mérito. Sí, bueno, niveis, aquí, por suposto. Xente que lle costa pues, moito máis que a outros, pero ten a paciencia para todos. Pois mira, estamos falando de 45 personas. Preparar partituras. Cun acordeón na man. E logo temos a serie moitas horas, por desde as 8 da mañán. Sí. Desde as 8 da mañán que empeza, que son os primeiros... Sí, hasta as 8 e media da noite. Todos os días. Todos os días. Todos os días? Todos os días. E os sábados ás mañanes. E co grupo Lóstrigos ensayamos os xoves de 4 a 6. De 4 a 6. Agora, para o festival, reforzamos co coro de nenos, pois están vindo cada 15 días, os sábados á mañá unha horiña. Pero, bueno, é porque é polo tema de... Pero logo hai outra persona moi importante na agrupación, que el si é músico. Sí. É profesor de música, que é o irmão, José Manuel. E el foi o que nos compuxo 2 temas propios. Dos temas que tocamos. Un é o himno, digamos, do festival, Tes que facer o camiño. Foi un pouco en idea de que na estrada hai un camiño que se chama o camiño Xacobeo, que se chama o camiño da Geira e dos Arrieiros, que, bueno, parte de Braga, Portugal, pasa, antes de chegar a Compostela, pasa pola estrada. E nós un pouco en ese ánimo de resaltar tamén o noso, resaltar ese camiño, pois puxémoslle, pedimoslle a José Manuel que nos compuxera unha composición específica falando de... É o noso tema, temos un videoclip. Pois mira, vou no poñer agora para rematar a entrevista. E vai soar aquí que se entere todo o mundo de que ven soa Tes que facer o camiño, Marieta e os Lóstrigos. Exactamente. Ademais, temos editado xa 2 CDs. O primeiro foi en directo, foi grabado na Festa da Estrada, a primeira actuación que se fixo en público. Está grabada? Está grabada. Está grabada, sí. Con vídeo, o sea, en vídeo e mucha. Evidentemente, escoitar o seguinte CD, que non pense que son outros grupos. É o mesmo, pero que se nota moi ben que haxa documentación para ver tamén o progreso. Sí. E fíxose porque eu pensei que non iba, que aí se iba a acabar todo, que foi unha aventura. Gravamos, queda para... Bueno, pois boa se fixo. Que a raíz deso, pois... Mira, bueno, todo que agocha un festival de acordeóns, todo o que estamos descubrindo, nos lo viñeron a contar Javier García, que é o presidente desta asociación, a CAE, a súa vocal Mari Carmen, festival que estamos promocionando neste medio de comunicación. Tamén agradecer a CAE que tivera en conta a Radio Líder para espallar nos seus ointes, afortunadamente son moitos, e tamén nas redes, que este festival existe. 4º Festival de Acordeóns Música no Camiño, e xa podemos dicir que seguiremos a pista moitos lóstregos, a asociación, a este festival, que desexamos, polas ansias que vexo, moitas edicións, e que vaya gañando peso no terreo local, xa está, no terreo galego tamén, no terreo nacional. Graciñas os dous por vir. Gracias. Rematamos escoitando o tema? Pois agradecería. Pois rematamos escoitando esa canción da que presentaba un anaco Javier e Mari Carmen. Graciñas e saúdos a Estrada, que nos escoita moita xente por alá. Vémonos o 29 de marzo no Teatro Principal da Estrada.